Que tal? Moi boas tardes, moi benvidos a Conexión Galicia cando son as 6:30 en punto, en riguroso directo pola G2 e un chisco máis tarde xa pola canle principal da Televisión de Galicia. Hoxe é 3 de marzo, primeiro programa deste mes, e temos unha noticia de última hora. Donald Trump acaba de avisar de que dá unha orde de corte de todo o comercio con España. Deste tema falaremos sen dúbida ao longo do programa cando hoxe se cumplen 26 anos da volta do dictador Pinochet ao seu país, a Chile. 30 anos da primeira victoria do Partido Popular con José María Aznar e ollo, xa 35 anos da fin da Guerra do Golfo. Onde estarían os nosos convidados cando aconteceron todas estas cousas? Aida Bao, xornalista de la cadena SER, onde estabas? Nunha cuna estaba eu, María. Un aniño estaba nunha cuna. Se hai 35 anos, teño 36, pois sí, bons días, boas tardes. Gracias por a invitación. Daniel Basteiro, xornalista de Bloomberg, onde eu estabas? Non estaba escribindo a crónica, tamén era un cativo. Pilar Cernuda. Hola, pues yo estaba en Jerusalén siguiendo la guerra del Golfo. O sea, que tal día como hoxe que se lle puxo fin. Vamos, no sé exactamente cuándo estuve allí una temporada larga y yo seguía la guerra desde Israel y luego teníamos a Manu que estaba en Irak. Ajá. Y había un tercero que no me acuerdo dónde, que era en otro de estos países, pero no me acuerdo, pasé mucho tiempo. Víctor Rubido, director del Debate. Eu estaba na redacción de La Voz de Galicia en Catro Camiños, que tamén compartíamos con Antena 3 Radio, que tamén que a levaba eu daquela na Coruña, en Galicia. Pois falamos da fin de... Éramos novos, eh? Sí, éramos novos, non? Eu Algúns lembrome, estaban na cuna, pois, eu da Guerra do Golfo non... Sí, obviamente me lembro, pero a imaxe que me quedou grabada, esa imaxe de Pinochet regresando a Chile, na cadeira de rodas. Veña, imos co programa, que temos moitísimos asuntos. Falábamos de que hoxe, día 3 de marzo, cúmplese a fin da Guerra do Golfo, pero hoxe, 3 de marzo, estamos inmersos tamén nun novo conflicto bélico. Trump cumpliu a súa ameaza e o sábado comezaba oficialmente a Operación Furia Épica. Dous obxectivos: destruir o poder nuclear iraní e rematar tamén co réxime dos ayatolás. Aida Bao, comentábamos esta última hora, pero está conseguindo a Casa Blanca este obxectivo, este doble obxectivo? A ver, eu creo que a Casa Blanca, o problema principal que eu lle vexo dende o sábado, e tamén a Israel, non, que foi unha operación conxunta, é que vai definindo os obxectivos por días, porque falouse da capacidade nuclear, pero a mesma Casa Branca, en xuño do ano pasado, dixo que acababa de destruir as principais bases nucleares de Estados Unidos. Entón, estáse contradicindo a sí mesma. Se en xuño do ano pasado destruiu as bases nucleares, non entendo que está destruindo agora. Eso por un lado, non? E despois a min inquiétame moito, en fin, Estados Unidos e Israel bombardean Irán. Eliminan a Ali Khamenei, que é o líder supremo dos iraníes. Que agardas que fagan os iraníes, que recordamos é un réxime de fundamentalistas relixiosos, se asesinas o seu líder supremo? Evidentemente, os iraníes que teñen capacidade militar van responder. Eso é un feito que eu entendo que eles darían por feito, polo menos contarían con elo. O que me inquieta a min agora é cal é o plan, porque non termino de entender que o que queren facer en Irán. Vale. Eliminan a Khamenei, perfecto, están tratando, creo, polo que lía hai uns minutos, de detectar en donde se va a elixir exactamente o sustituto de Khamenei para tamén tratar de eliminalo, e despois que? Van a entrar a nivel territorial como fixeron en Afganistán? Non o van facer? A min faltanme datos por parte da Casa Branca. Vale, eliminado Khamenei, esta mesma tarde soubemos que tamén se atentou agora contra unha reunión que estaba vendo para precisamente atopar a un sucesor a este líder máximo, pero coa morte desta persoa supón a fin dos ayatolás, Pilar? Ou queda moito? Es muy difícil. Primero, los ayatolás, los 88, el Consejo de Ayatolás que tenían que nombrar al sucesor, sí. Han tenido un bombardeo, sí. Efectivamente. Hombre, por lo que es todo muy, muy confuso, pero lo que pretende Trump, y lo ha dicho, es... primero, después de matar a Khamenei, pues crear una convulsión interna dentro del mundo fundamentalista de Irán y que se levanten los manifestantes y que se pueda controlar la situación con el apoyo de la gente de dentro. Eso sobre el papel queda muy bien. Lo que pasa que, vamos a ver, es que hace cuatro semanas ha habido unas manifestaciones brutales con las mujeres, sobre todo, muy valientes, cuando se quitaban públicamente la yihad o lo que fuera,
fuera el burka, se pintaban los labios, fumaban, es decir, pero murieron 30.000. Entonces estamos hablando de un régimen absolutamente brutal, que no le tiembla la mano por cometer las grandes atrocidades, y que yo entiendo que esto no es Venezuela, que tú pones a un peón de dentro, pero que sabes que te va a obedecer. Es muy difícil encontrar ese peón de dentro, y además es muy difícil que lo obedezcan también, porque es que los métodos que utilizan los ayatolás son tan brutales que es muy difícil. Yo no sé qué va a pasar, ya me gustaría saberlo. Introducimos agora na ecuación a España, non? Porque, bueno, as principais potencias europeas, capitaneadas por Francia, pois toman unha determinación con respecto ao conflito. España queda fora desta determinación. Acabamos de ver a primeira consecuencia, ese anuncio de Donald Trump, anunciando que vai cortar o comercio. Hoxe o ministro Álvarez dicía que non íamos ter consecuencias, aí vai a primeira, e hoxe tamén dicía algo máis cando lle preguntaban se España ia quedar soa en todo isto. Escoitamos o ministro Álvarez e tamén a oposición. Desde luego no estamos solos en estos momentos, y la posición del Gobierno de España representa el sentimiento abrumadoramente mayoritario de los españoles y el sentimiento abrumadoramente mayoritario en el mundo. Yo creo que el presidente Sánchez siempre ve todo como un cálculo político interno, no está pensando en las consecuencias que puede tener para nuestro país. Non estaba pensando nas consecuencias, dicíamos, temos a primeira. Sí, temos a primeira e é unha consecuencia ou reacción de moitísimo impacto, non? Porque é o propio presidente dos Estados Unidos ordenándolle ao secretario do Tesouro, o ministro de Economía para entender nos Estados Unidos, que corte toda relación comercial con España, non? No goberno, evidentemente, crían que en algún momento pues, Trump iba a ir máis alá de algunhas críticas retóricas ou mensaxes que despois non se concretaban, sobre todo sobre o gasto en defensa, que é unha das cousas que xa o ano pasado produciu un choque bastante importante, non? É verdade que España non está soa, sino que hai unha división moi profunda na Unión Europea, non? Por un lado está Francia e Alemanha, nunha posición que tamén comparte o Reino Unido, que xa non é parte da Unión Europea, pero é evidentemente un país moi importante en Europa, e despois está España liderando esa crítica, non? Dicindo que podes estar ao mesmo tempo en contra do réxime de Irán e non estar a favor de que, bueno, pues calquera país, polo seu conta e risco, decida mandar misís ou iniciar unha operación militar. Hai outros, Dinamarca, Noruega, Irlanda, países certamente máis pequenos, pero aquí eu creo que a categoría en canto a Europa é que non hai unha posición común de que facer ante un ataque así, non? Despois, as represalias, pois Pedro Sánchez, que é un dos poucos líderes socialistas ou socialdemócratas que quedan na Unión Europea e no mundo dun país dunha certa entidade, dun país medio ou mediano como é España no concerto internacional, xa leva moito tempo tratando de marcar perfil propio en moitos asuntos que é moi diferente do de Donald Trump. Falamos da regulación das redes sociais, falamos do gasto en defensa, falamos tamén da intervención en Venezuela, da posible intervención en Groenlandia por parte dos Estados Unidos ou agora mesmo por parte de Irán. Evidentemente, cando te posicionas, cando acusas o que segue a ser un aliado de España e da Unión Europea e na OTAN de infringir a legalidade internacional e de causar caos e de ser na práctica un perigo, non? Para a propia estabilidade na rexión, pois é obvio que en algún momento vai haber alguna consecuencia. É certo tamén que Trump ás veces fala moito e despois non se sabe moi ben, non? Como se traduce esas accións, pero a declaración é moi contundente, eu creo que non hai precedentes, non, dun presidente estadounidense dicindo que vai cortar toda a relación comercial con España e veremos como se traduce. Vale, estáse poñendo, Bieito, España no lado correcto da historia? Eu creo que non. Pero é unha opinión miña que supoño que compartimos moitos españoles, pero a sociedade española é moi plural. Evidentemente, a moralidade non funciona no mundo da geopolítica. Irán é un país moi peligroso, porque era unha teocracia, e o señor Jamenei non tiña ningunha dúbida en que, fíxate que ata o xefe da oposición xudea en Israel, neste caso, puxos ao lado de Netanyahu cando era moi crítico no caso de Gaza, porque entende que esta
É dicir, o que se sabe de Irán é que estarían dispostos a utilizar a bomba atómica contra calquer país, porque como están eles, é como si, imagínate que aquí estiveramos nunha situación de que gobernaran, tivéramos unha religión católica da Edad Media, e que gobernaron os obispos, que o primeiro ministro fora un cardenal e o Consello de Ministros foran obispos. É que, como é Dios, o que lles manda facer as cousas. E iso é... Entonces, o peligro de Irán é que, efectivamente, aparte de... Efectivamente, a moralidade non funciona na xeopolítica, pero é que me chama moito a atención, sobre todo nas xeneracións novas da esquerda española, non? Como non veron o que é que te deteñan e que te maten en Venezuela, como non veron os 10.000 arrestados e torturados en Venezuela, como non veron as 30.000 persoas asasinadas nos últimos días nas rúas de Teherán, como non veron e sufriron o que é a aspiración mínima dunha muller de levar o pelo suelto, o aire, e que te poden matar por eso, como non veron o que é casar a nenas de 10 anos con señores de 50, como non sufriron nada deso, pois xustifican todo eso. Pero o certo é que Irán era probablemente, hoxe por hoxe, un dos países máis peligrosos do globo terráqueo para todo o Occidente. Fundamentalmente para o Occidente, para España tamén. Pero, Bieito, unha cousa, eu creo que, a ver, o de ver as barbaridades que lle están facendo as mulleres en Afganistán, en Irán, vexo a seu con 36 anos igual que a ti, creo, non? E non a xustifica. E non a xustifico en absoluto. E creo que o réxime iraní, sí, bueno, que dicir que a esquerda española xustifica os réximes dictatoriais, non sei de onde sae. E critico igualmente o réxime venezolán, que efectivamente está... Pero tienes de esquerdas. Eu son de esquerda, sí. Eu considérame de esquerdas en case todo. Hai en cousas que non... María podería dicirte máis. Hai en cousas que non termino de... Eu aquí non me meto. Eu aquí non me meto. A esquerda e a dereita é unha palabra que eu chamolle topográfica. Bueno, centro-esquerda, en fin, depende moito. É difícil, efectivamente, coincido contigo en que é difícil definirse a un mesmo porque ideolóxicamente depende moito do que falemos, non? Pero por volver ao tema, que se estén cometendo vulneracións clarísimas de dereitos humanos e que ademais podamos estar todos de acordo en que hai que intervir ou hai que tratar de negociar ou de coordinar distintos países para o mellor tratar de solucionar a situación nun país, podemos falalo sen problema. Pero estamos a falar dunha bomba atómica e a min recórdame moitísimo as armas de destrucción masiva en Irak. Onde están as probas de que os iranís tiñan unha bomba atómica? Quero dicir, é que agora mesmo os iranís, para min, a miña opinión, son absolutamente condenables, non? O que están a facer. Pero que Donald Trump e Israel acaban de montar un incendio xeopolítico e militar en Oriente Próximo e empezan a intervir a algúns países europeos como Reino Unido, como Francia, que empezan a enviar para ali capacidade militar. Isto realmente parecenos coherente ou procedente ou que está razonado, que está coordinado coa Unión Europea? Non hai nada deso. Isto é Donald Trump porque se levantou un día dicindo, bueno, mira, xa me cansei das negociacións cos iranís, que, por certo, estaban abertas, xa me cansei de negociar nunha mesa, vou empezar a bombardear. Bueno, a réplica rapidamente por parte de Bieito e de Pilar rápido, pero moi rápido. Dúas pinceladas. Ata onde eu sei non foi que un día se levantou Trump pola mañá e dixo, vamos a... É dicir, moitos países da zona, especialmente Arabia Saudí, pedironlle a Estados Unidos. Estados Unidos xa fai 15 días que estivo a punto de intervir, pero son os países da zona os que lle pediron a Estados Unidos que liderara unha acción ali, porque si lle teñen medo a bomba atómica, teñenlle máis medo a Arabia, Kuwait ou Emiratos Árabes que nós. Pero habrá que... Vale, xa está. Rematamos con este asunto. En segundo lugar, mira, as guerras agora son quirúrxicas. É dicir, si se aplicara... Si se aplicara o criterio co que Hitler, por exemplo, ocupaba países, Gaza a Hitler duraría unha semana. Tal e como Hitler, ou tal e como se desenvolvía a guerra na Segunda Guerra Mundial. Dincho todos os expertos militares. É dicir, agora mismo tíranse a lugares concretos, por iso moitas guerras esténdense tanto no tempo. É dicir, Putin quixo facer o que facía Hitler en Ucrania, pero atopouse que non o puido facer, pero foi o que quixo facer. Hoxe en día
e a guerra faise de outra maneira. Pero dubido moito que se levantara Trump e dixo, apetéceme tirar unhas... Pilar, queres apuntar algo? Aira, imos deixar xa este tema, por favor, un apuntamento por parte de Pilar e xa está. Primero, ante un personaje como Trump, que es un disparatado, no digo paranoico, pero podría serlo, Sí. hay que actuar con mayor serenidad que nunca, más tranquilidad que nunca, con la cabeza más grande y fría que nunca. Vale. Y sobre todo cuando estamos hablando que el adversario es un país como Irán, que lo han explicado todos aquí, la bestialidad que es ese régimen, que por cierto, contra ese régimen están los países musulmanes, hay que recordarlo, encabezados por Marruecos y por Arabia Saudí. Entonces, ante esa actitud, lo que tú no puedes hacer, cuando hay que actuar con tantísima cautela, es decirle un mensajito a Trump, oye, que mis bases de utilización conjunta no las puedes utilizar. Bases que no es para participar en una lucha, sino que es para lo que están utilizadas, que es para repostar aviones y para ayuda en momentos, pues yo qué sé, desde descanso, atender a algún enfermo, a heridos o lo que sea. Vale. Y luego, ya por último, son bases de utilización conjunta. Conjunta. Es decir, el presidente de gobierno las ha roto esas bases de utilización conjunta unilateralmente. Sin mantener una comunicación Es decir, con Estados Unidos. En el gobierno progresista no se puede ser progre, hay que ser progresista. Y esto es de facultad progre de los años 60. Vale, imos deixar este tema porque temos moitísimos, e que é unha semana moi convulsa na que pasaron moitísimas cousas. Pidevos brevidade a todos nas intervencións, por favor, para que podamos seguir afondando. Veña, hai 6 días que temos xa en coñecemento todos os documentos segredos do golpe de Estado do 23F. Había moita expectación, pero pouco titular que non souberamos ou que non se publicara antes. Acaso, bueno, pois que os golpistas arrepentíronse de ter deixado libre o rei. Daniel Basteiro, que aportaron eses documentos para ti? Pois, en canto a categoría informativa ou algo moi fondo, pois pouca cousa, a verdade, non? É dicir, refrendan de algún xeito a tese oficial de que o rei Juan Carlos nesas horas difíciles, sobre todo na madrugada, pois se colocou do lado da democracia, el mesmo saiu en televisión para parar o golpe, co vestido de uniforme militar. Vemos tamén pois, algunhas cousas pouco máis que anecdóticas como os comentarios da muller de Tejero, todo ese tipo de informacións. Eu non vexo unha gran novidade sobre o que xa sabíamos. A min pareceme moi ben, de feito, que se desclasifiquen este tipo de documentos. Pareceríame moito mellor que houbera unha lei que sistematizara este tipo de desclasificacións para que non foran o albur do goberno de turno. Eu creo que isto é importante. Despois, claro, unha cousa é propoñela como fai o PNV ou intentar negociala, e outra cousa que che aproben no Congreso porque as maiorías están como están. Creo que ese acceso aos documentos, esa transparencia, ten que ser reglada e ten que ser predecible e non porque un goberno decida, pois a semana que ven desclasificamos o que sexa. E despois, terceiro apuntamento, pois creo que houve un intento de utilización desa desclasificación por parte de Alberto Núñez Feijóo para colgarse unha especie de medalla, non, entre un electorado probablemente máis conservador ou que reivindica moito a figura de Juan Carlos I, cando é evidente que en parte da cidadanía española a súa imaxe pois é moi feble ou é moi criticada, e ao final acabou organizando prácticamente non sei se un conflito ou polo menos un malentendido ou polo menos un problema a propia Casa Real o pedir que volvera, e a Casa Real ter que decir o día seguinte, sí, pero si volve, que tribute aquí fiscalmente, cousa que, polo que parece, non está moi preto de suceder. Logo falaremos desa posible volta do rei emérito, pero quería saber se a figura de Xoán Carlos saiu reforzada despois disto, do rei Xoán Carlos. Sí, parece que sí, non? Que a verdade é que abriuse unha expectación, eu creo que un pouco exagerada, crendo que iba a haber algo aí que non coñecéramos, e resulta que todo o que se sae neses papéis, en fin, Pilar foi testigo daquela época, eu tamén acórdome onde estaba o día do 23F, tamén éramos moi novos todos, pero dito isto, a min pareceme que isto foi un pouco parto de los montes, ¿no? Se esperaba aquí e tal, e salió un ratón. Non apareceu nada importante, salientable,
e eu creo que non, en fin, que todo o mundo sabía que xa despois hai moitas dúbidas e quen dos días anteriores, etcétera, etcétera, pero todo o que se sabe era algo que todos vivimos, que o Xoán Carlos apareceu ás 9 da noite. É certo que daquela pensade que a televisión se facía con cine, había que revelalo, fixéronse dúas cintas distintas, unha foi por un camiño, outra foi por outra, que tiñan que chegar a Prado del Rei e tardouse moito en que esa cinta tuvera o proceso de revelado e de chegada ali a Prado del Rei, pero é certo que cando o dixo Xoán Carlos tamén dixo que estou moi tranquilo, non teño nada que esconder, todo o mundo sabía o que pasou, non? Do máis chamativo deses documentos, xa un pouco de colorín, non? Foi ese croquis que nos chamou a todos a atención, esas conversas da muller de Tejero. Dá a sensación de un pouco chapuza todo. Bueno, a ver, é que eran momentos, entendo que Pilar poderá aportar máis, pero entendo que era un momento moi convulso, non? De moita incertidumbre e que se estaban facendo moitos movimentos por detrás. A min, eu neste caso, estou de acordo cos meus compañeiros. Creo que os papéis viñeron a confirmar o que a sociedade española xa sabía. Ao final, todas esas teorías que había, eu creo que ao final sucede o que dicía Dani, non? Que cando ti non das acceso transparente á cidadanía, aos papéis que a cidadanía merece poder ver, ler, acaba xerando unha serie de teorías precisamente por esa incertidumbre de ver os papéis, non? Eu creo que deberían estar accesibles para todo o mundo, porque ao final é a historia do noso país e a xente ten que poder consultalo. A min gustaríame, ademais, ver o que non se publicou. Claro. E que pasa cos documentos que non se publicaron? Gustaríache a ti e tamén a Felipe González, porque escoitámolo tamén no Senado reivindicando precisamente iso, que hai do resto de papéis. Escoiten. Es decir, vamos a desclasificar de una manera más o menos arbitraria A, B o C. A mí me gustaría que se conociera todo el proceso del 23F. Pilar Cernuda, a ti tamén, verdad? A mí tamén, pero es que yo creo que conocemos todo. Vale. Mira, se han publicado unos 40 libros sobre el golpe de Estado y por gente muy seria, muy capaz, tanto investigadores militares como periodistas, como gente que sabía muy bien, conocía muy bien ese mundo, ¿no? Y conocía muy bien lo que pasó aquella noche allí. Los papeles que... O sea, yo es que no estoy segura de que no se hayan desclasificado todos. Hemos estado los días previos al anuncio... O sea, ha habido 2 días en que ya sabíamos que se iban a hacer públicos y todo el mundo hablaba del informe Haudenis. En cuanto se conozca el informe Haudenis, yo he leído el informe Haudenis hace 10 años por lo menos, y como yo, muchos más. Es decir, yo creo que lo que se ha desclasificado se sabía todo, todo. Porque es que aquí ha habido un juicio que ha durado 3 meses y que hemos seguido los periodistas día a día, y allí ha habido cantidad de declaraciones de personas que es que participaban allí. Es que con el rey había gente que ha contado todo lo que sabía, es que la gente del CNI, entonces se llamaba CSIC, es que todos hemos hablado con el jefe de operaciones entonces, que además lo absolvieron y que te contaba escrupulosamente qué es lo que estaba pasando. Todos sabíamos que había un segundo golpe, es decir, lo que se publicó el otro día confirmaba todo lo que se ha publicado hasta ahora, sinceramente. Yo misma he escrito un libro con Fernando Jáuregui y hemos hablado con todo Dios para llegar a esa conclusión. Yo lo que me pregunto, después de haber publicado esto, ¿por qué se publica ahora? Porque la primera impresión es, evidentemente, Sánchez no es muy amigo del rey. Para nada, ¿no? Y dijimos, bueno, va a intentar publicar unos papeles en los que va a poner duda la figura del papel rey, ¿no? del rey Juan Carlos. Bueno, algunos sabíamos que ahí no iban a encontrar nada, porque sabíamos muy bien qué pasó aquella noche. Lo sabíamos perfectamente, porque conocíamos a gente que estaba allí, aparte de lo que luego contaba el rey, y luego cosas que averiguamos por nosotros mismos. ¿Qué ha pasado? No lo entiendo. La conclusión que tengo es que él se creía que iba a dar unos grandes papeles y no se preocupó de leerlos antes, porque si tiene 2 dedos de frente y lo que intenta es desacreditar al rey Juan Carlos, desde luego le ha salido el tiro por la culata, ¿no? Saiu precisamente do revés, porque precisamente saiu reforzado e aludía aí un anaco basteiro a ese anuncio de Núñez Feijóo, primeiro a través dun chío, logo deste vídeo. Que merece que se le reconozca ese honor. Y por supuesto decimos y seguimos diciendo que si quiere, tiene todo el derecho de venir a esta tierra porque es su tierra, España.
Zarzuela, efectivamente, o día seguinte referiuse a este asunto, dixo que o único que ten que facer é tributar no noso país basteiro. Segue sostendo entón que lle xerou un problema a Casa Real. Que sí, para empezar, o que di Feijóo é unha obviedade. É dicir, nin cando había unha investigación da propia Fiscalía que quedou en nada, o rei tiña por que ter saído de España. É dicir, eso para empezar, que nos expliquen por que saiu. Non? Hai unha carta, que tamén hai certa polémica, non? Unha carta que bueno, asina o propio rei Juan Carlos, pero que despois no seu libro de memorias di que o rei Felipe yo puxo, e tes que firmar aquí, así o conta el, o rei Juan Carlos nas súas memorias, o rei Felipe, por certo, instruído ou influenciado polo goberno de Pedro Sánchez para que saíra. Pero o certo é que ninguén persigue a Juan Carlos I, o rei emérito. Nin antes, nin agora. Non tivo por que deixar España. Así que, claro, se quere, pode volver, pois hasta aí chegamos todos, porque non hai ningún problema, non? O caso é cando intentas utilizar isto, non? É dicir, eu creo que había pois esa expectativa, non? Como Sánchez é tan malo, algo estará a buscar na desclasificación dos papéis do 23F, non? Está claro que faino por algo malo, non? Desclasificar. Cando despois resulta que non hai nada diso, el Pisuerga pasa por Valladolid e dixo, bueno, non ten que ver, pero os motivos, desde logo, de que Juan Carlos non este en España non teñen que ver co 23F, pero vou dicir que veña. Claro, isto é un problema. É dicir, eu creo que o verdadeiro problema agora para a monarquía é Juan Carlos I, se hai algún, ou se hai algún de entidade, e o rei Felipe VI ten feito moitísimos esforzos por se despegar do seu pai, das actividades, das actitudes, ten mesmo renunciado á propia herdanza de seu pai. É dicir, Juan Carlos I, despois vai escribindo libros, dando entrevistas, mandando vídeos sin autorización da Casa Real, pois é agora mesmo unha ameaza de credibilidade para a propia Casa Real. Pero o certo é que o líder dos populares sí incidiu en que antes de publicar absolutamente nada sobre o rei Xoán Carlos, falou previamente con Zarzuela, Bieito. Quen? Feijóo. Non sei. Sí, persoalmente, sí. Dixo el. Persoalmente, falou. Bueno, non sei, eu o que creo é que eso de que non se perseguiu ao rei Xoán Carlos non é certo. Lle pregunten a Dolores Delgado o interés que puxo a Fiscalía en mirarlle hasta quen lle pagaba as cacerías, que iba invitado. Pero preguntaban, exixían ao que invitara cuánto se pagou por la presencia deste señor en esta cacería e tal. E que lle pregunten tamén á Inspección de Facenda, que tivo un interés moi especial, xustamente en cousas que eran absolutamente menores e que respondían máis a unha especie de persecución que a unha investigación. O que sí é certo é que o rei Felipe recibe un día a Carmen Calvo, que era vicepresidenta do goberno, con Alfonsín, e ali se plantexa a saída do rei. Iso está... Despois, e o rei Felipe, ao parecer nesa conversa, está calado todo o tempo, non di nada, e o diálogo entre Alfonsín, entre Jaime Alfonsín e o rei Felipe VI, non? E aí se plantexa a saída do rei. Efectivamente, eu estou de acordo que o rei pode voltar cando queira, e tamén estou de acordo que se ven a vivir a España ten que tributar como o resto dos españoles, non? Calquera de todos nós, incluído o irmán do presidente do goberno e a súa dona e o seu sogro. É dicir, aquí ten que pagar todo o mundo, non só o rei, por suposto, e os demais tamén, por suposto. Aida? Bueno, eu creo, como Dani, que neste caso o Partido Popular tratou de empregar os papéis desclasificados para reintroducir un tema que, en todo caso, creo que debería reintroducir a Casa Real, porque que Alberto Núñez Feijóo este exercendo de portavoz da Casa Real propoñendo en público que o rei volte e despois que a Casa Real que metan un lío a Felipe e a Leticia a ver agora que dicimos, porque claro, se volta, ten que voltar tributando en España, o mellor o meu pai non lle interesa agora mesmo tributar en España. Hai que recordar que el agora mesmo está vivindo nunhas condicións estupendas, nun palacio, as autoridades do país... Bueno, agora nun hotel, non? Sí, bueno, creo que está de reforma, sí, efectivamente. Pero nunca viviu nun palacio, Unha mansión palacio de chaman, non? No, perdona, es un gran chalet
en un gran chalet, en una isla, un gran chalet, pero no era un nunha palacio. isla, vale, Vivía, estupendo. vamos, es Unha que illa artificial. ni la zarzuela. Sí. Claro, como as que No, é que mostraron por aí. non é unha Pero, illa paradisíaca, en todo caso, sí, claro, bueno, vivirá onde queira porque ten a liberdade de facelo, igual que ten a liberdade de vir a Sanxenxo ás regatas cando lle apetece. É unha gran promoción para Sanxenxo. Sí, pero quero dicir que o rei agora mesmo ten unha liberdade de movimentos como calquera español que quera estar noutro país ou remato aquí unha cousa simplemente, Pilar, que o que non estamos a falar é que este home fixo el de motu propio máis de 5 millóns de euros de regularizacións fiscais e que tiña 3 liñas de investigación que efectivamente non chegaron a nada, entre outras cousas pola inviolabilidade do rei e por a súa condición especial. Se fora un cidadán calquera, habería que ver como remataban as investigacións. Quer dicir que o rei marchou de España para non manchar o nome da Casa Real, porque agora Felipe VI e Leticia están tratando de que a Casa Real Española teña un futuro. Está claro que Juan Carlos agora mesmo, non sei hoxe en día concretamente, pero nos últimos anos sí que manchou a súa imaxe. Con isto non estou dicindo que non fora moi importante o seu papel durante a transición española, pero que despois a vida continúa, e o que vin, cando xa tiña un pouco uns anos para entender o que estaba vindo, era o rei do meu país con problemas fiscais. Pilar. Yo creo que, primero, efectivamente, tuvo un papel importantísimo en la transición, que yo elogiaré siempre porque creo que merece elogio, pero que luego tuvo una vida personal y económica que deja que desear, es decir, que muy reprobable, ¿no? Y bueno, está sufriendo las consecuencias. Entonces viene aquí cuando puede, efectivamente. Primero, vive porque le costea su vida entera el jeque de los Emiratos Árabes. Es decir, allí vive en una residencia que le ha puesto a su disposición el jeque, que le trata como un hermano, como le pasa al rey con todos los grandes dirigentes musulmanes, empezando por Hassan, que le consideraba su hijo, y con este le considera su hermano. Y bueno, ahora está en un hotel que también todo eso lo costea la casa emiratí. Se mueven los aviones del emir, la seguridad se la paga el emir, excepto la gente que está trabajando para él, costeada por el gobierno de España como ex jefe de Estado. Es decir, si viene a España no tiene ni dónde vivir, porque una de las cuestiones, o sea, yo creo que debe venir, por supuesto, y que por supuesto tiene que tener la fiscalidad que tenemos todos. Pero ¿dónde vive? Eso es lo que no sabemos. No, claro, es que no sabemos, es que él le han retirado la asignación. Y por lo que sé, en el famoso documento que habían contrastado los dos jefes, ex jefe y el jefe de Estado, o sea, padre e hijo, allí no aparecía en el primer borrador que al rey le retiraban la asignación. Y se enteró cuando se leyó oficialmente. Él no tiene ningún ingreso en este momento. Todos sabemos que tenía un dinero, parecía que tenía un dinero, que fue aquella famosa donación que tuvo de los saudíes, pero allí intervino una mujer y aparentemente se quedó con todo aquello, ¿no? El rey en este momento vive porque tiene alguien que le paga todo. Si viene aquí no puede ni dormir en su casa, porque no puede utilizar nada que sea patrimonio nacional. Pero es más, es que ha habido amigos que le han ofrecido pues vivir pues en un pueblo, en su casa, en alguna de las haciendas que tienen por aquí, y eso ya le han advertido que sería considerado, ¿cómo se llama esto? Pago en especie. Ajá. O sea, que no lo tiene tan fácil. Veremos que o que pasa, porque de feito non ten nada doado agora, porque ia vir as regatas de Sanxenxo, que son xa a vindeira semana, e non sabemos en que situación pois vai continuar esa proposta precisamente polo lugar no que está a situación de conflito. Bueno, imos con outro asunto que tamén estivo de actualidade estes días, a saúde do presidente. Foron varios medios os que publicaron informacións sobre a saúde de Pedro Sánchez, sobre unha enfermidade cardiovascular. Despois esas informacións foron empregadas por Cayetana Álvarez de Toledo no Congreso, foron desmentidas por un chío de Pedro Sánchez e logo por un vídeo e logo por dous. Yo siento decirles que no padezco ninguna enfermedad cardiovascular. A ver se nos chamou a atención a todos ou non. Que non padeza ningunha enfermidade cardiovascular significa que o rei está san. Perdón, que o presidente está san.
Bueno, a verdade é que non teño motivos para pensar o contrario. Aquí, eu creo que é unha discusión mesmo xornalística, non? É dicir, que informacións hai de peso, vais alá dese tipo de fontes anónimas, tal, para decir que o presidente do goberno, que non é calqueira, ten unha enfermidade cardiovascular que leva non sei canto tempo tratándose nun hospital. A min o desmentido pareceme, bueno, moi contundente. Despois, non hai máis que botarlle unha ollada á axenda de Pedro Sánchez e as viaxes internacionais que fai, que non vai dun voo de 12 horas sin parar ao Congreso directamente, ese tipo de cousas. Os xornalistas que seguimos actividade política en España ou o propio goberno, vemos que ten unha axenda bastante chea de actos e que require moitísima esforzo físico. Podemos decir, no, pero claro, este é un debate máis amplo porque noutros países sábese o Estado... Bueno, vale, falemos de outros países, será outro debate, non creo que esteamos neso. Aquí, desde hai tempo, levas especulando sobre por que Pedro Sánchez está máis delgado, non? Porque está enfermo, non? E creo que se está intentando construir unha retórica, pois salvando todas as distancias, como con Biden, non? De temos un presidente que non está capacitado para o cargo, que está enfermo e por eso debe marchar, non? Hai un desmentido totalmente rotundo. Eu non teño máis información para afirmar, as miñas fontes secretas non teñen acceso a esos informes médicos desmentidos polo propio presidente do goberno, e si constato que o presidente do goberno ten unha actividade frenética, ten moitísimas reunións e unha actividade de traballo e que todos os seus asesores din que lles costa seguirlle o ritmo ao propio presidente do goberno. Non sei, este é un tema non que teña que ser debate público, categoría, cando non vemos unha información a lo menos non xustificada e sobre todo cando vemos un desmentido rotundo, pois eu teño as miñas dúbidas. Bueno, si é debate público é precisamente por esa resposta tamén de Pedro Sánchez, que lle enfadaron esas informacións, Bieito. Bueno, eu efectivamente non teño ninguna razón para pensar que está enfermo, non teño ninguna información, non me chegou de ningún tipo. Que está delgado, sí, bueno, xa sabes que o exercicio do poder, eu sempre recordo a Mellor, aquel que sustituíra a Margaret Thatcher, que lle tocou a guerra do Golfo, e en 6 meses pasou de ter o pelo negro a telo completamente blanco. É dicir, o exercicio do poder desgasta moito. Hai varios datos, de todos modos, interesantes. De repente sabemos que a Moncloa subiu o gasto médico, o presuposto do gasto médico a 3 millóns de euros. Non está mal. Para a Moncloa, non sei se é para... pero é para quenes viven no... En segundo lugar, eu sí creo que hai que... É dicir, se estamos exixindo transparencia en tantas cousas, por que non exixamos transparencia nunha democracia á saúde do presidente? A mí parece ben que saia e diga, oi, estou ben, pero non está de máis que se faga... Estamos nesas paradoxas de que queremos sabelo todo do 23F, queremos sabelo todo dos GAL, tal, e declaramos secreto de Estado o asistir a un concierto de The Killers en Castellón nun avión cos amigos, secreto de Estado. Non sei que iso pode afectar á seguridade do Estado español, pero declarouse secreto de Estado. O secreto non parece, non? Non, declarou un secreto de Estado porque se lle pidiu quen iba nese avión, dixo secreto de Estado. Bueno, pero realmente necesitamos saber o informe médico do presidente do goberno. Bueno, onte poñemos... Os ministros e do xefe da oposición... Poñemos outro exemplo. Onte Trump tiña unha marca aquí no pescozo e rapidamente o seu médico saiu a dicir a que correspondía esa marca, non? Non pasa nada, oye, a min personalmente... Non te importa. Pero é certo que outras democracias teñen esa práctica. Bueno, a ver, pero entón eu estou de acordo en que habería que abrir o debate a todos os cargos públicos que teñen certa responsabilidade, tamén os presidentes autonómicos ou o líder da oposición. A min, máis aló do debate, que este sí pareceme un debate procedente, non? Pois o de saber, o de poder debatirse, que consideramos que temos que ter os datos médicos de todos os representantes públicos, eu creo que non. Pero agora mesmo en España os historiais médicos son privados. Para min aquí o destacable xa non é tanto a saúde de Pedro Sánchez como o que fixo o Partido Popular. O Partido Popular xa estaba desmentida a información e o leva a Cayetana Álvarez de Toledo ao Congreso e é moi chamativo que incluso a bancada do propio Partido Popular
lles costa aplaudir e non todos aplauden, porque eu creo que agora mesmo o PP non ten necesidade de facer isto. Quero dicir, ten moitísimos argumentos como oposición para atacar políticamente o goberno, para tratar de desgastalo políticamente, ten moitísimos escenarios agora mesmo, e de verdade o gran argumento é desvele vostede o seu historial médico, cando xa o negou el, cando xa o negou a Moncloa, e despois un dato xa remato. 10 millóns de persoas, busquei o dato ese día porque me chamaba a atención, 10 millóns de persoas, somos casi 50, bueno, pois un de cada 5 españois, máis ou menos, un boquiño menos, teñen problemas relacionados co corazón, e todas esas persoas entendo que a gran maioría traballan. Estamos dubidando da capacidade para traballar de 10 millóns de españois porque teñan unha enfermedade cardiovascular, é dicir, incluso sería tan grave que o presidente do goberno tivera unha enfermedade cardiovascular. Igual é que non se dubida da súa profesionalidade, únicamente se require sabelo, non? Vai Pilar e logo Bieito. Yo soy tan insensata que llamé a un par de amigos médicos a ver si conocían a alguien que pudiera decirme algo, y los dos me dijeron lo mismo, pero ¿dónde vas? Eso es una cosa privada absolutamente, y les pedí perdón y tenían toda la razón. Y efectivamente en España un informe médico es tan privado que si hay alguna infiltración por parte de alguien que lo conozca, le pierde la carrera. Delito absoluto. Y además me alegro de eso. Entonces, yo no sé cuál es su estado de salud, espero que sea buena, pero por sí mismo, no porque me guste como presidente de gobierno, que cuanto antes se marche mejor para mí, pero vamos, es mi intención, mi interés, pero vamos, que se sienta bien. Lo que ocurre es que yo creo que por su propia responsabilidad, como han hecho otros dirigentes de gobierno del mundo, pues sería, si efectivamente está enfermo, debería decirlo, porque tenemos derecho a que se sepa. Y sin embargo, enlazando con lo tuyo, claro, todo esto pierde credibilidad con este presidente de gobierno, incluso el desmentido, cuando llevamos 7 años de gobierno en que desde el primer día se toma el uso de los medios propios de un gobernante a título de inventario. No sabemos a dónde viaja, por qué, para quién, cuánta gente está viviendo a costa nuestra, pasando vacaciones en Tenerife o en la Costa Brava o no sé dónde. Oye, eso no es secreto de Estado, al contrario, ni siquiera es un secreto que pertenece a tu vida privada. Entonces, cuando tenemos un presidente de gobierno que, insisto, se toma esto como si fuera una jauja, me parece que no entiendo a Cayetana Álvarez de Toledo, porque tiene que saber lo que yo aprendí con 2 llamadas de teléfono, y que además tenía que haberlo sabido antes, porque sobre todo porque soy hija de médico, y que efectivamente son así las cosas. Y me parece intolerable que lo haya preguntado en el Congreso de los Diputados. Dentro dos secretos de Estado estaba, por exemplo, por que a furgoneta do irmán estivo tantos meses aparcada na Moncloa. Iso declarase secreto de Estado tamén, é dicir, aquí declarase secreto de Estado todo. Pero hai un matiz, Pilar, sobre o que che dixeron os teus compañeiros médicos. Vamos a ver, este é un debate do xornalismo mundial en países desenvolvidos e democráticos. Por exemplo, plantexouse no seu día unha lesión de Cristiano Ronaldo. Decía, no, es que es privado. Houve un gran debate, coincideuse, e hai sentencias non sobre o caso de Cristiano Ronaldo, pero en outros países, aquí non chegou o caso constitucional, que os persoeiros públicos, oye, si Cristiano Ronaldo, que xenera centos de millóns de euros, que si está ou non está nun partido, hai 80.000 persoeiros, vamos, siareiros, que se di no Bernabéu, o negocio das televisións. Ese non é un señor máis dos 9 millóns que teñen problemas do corazón, é un señor que vive do público, que vive do público. Un presidente do goberno xa non é que viva do público, influye, toma decisións e afectalle ao público, á sociedade, co cual non é un persoeiro máis. Evidentemente, o médico ten que guardar secreto profesional, pero o interés da sociedade, da opinión pública nunha democracia, si leva a interesarse tanto do xugador de fútbol como do presidente do goberno. Es lo que he dicho. Creo que, claro, es lo que he dicho, que un presidente de gobierno tendría que informar sobre isto, efectivamente. Temos outra protagonista no programa, Yolanda Díaz. Yolanda Díaz non encabezará esa nova formación da esquerda á esquerda do PSOE. Marcha un minuto antes de que se llamose a porta a Dani Basteiro. Sí, desde logo, decir, o poder falábamos de que desgasta físicamente aqueles que o ostentan e tamén políticamente nun espazo que ademais é moi complicado, non? Que é o da esa esquerda do Partido Socialista, non? É certo que había moitas dúbidas sobre si Yolanda Díaz tiña que ser de novo a cabeza de lista. Ela non soltaba prenda, decía que estaría donde fose máis útil. Eu quero aquí lembrar que Yolanda Díaz foi a candidata
logrou cun espazo de unidade pois moi difícil en 2023 algo imprescindible para que houbera goberno de coalición progresista. Sin ese espazo e probablemente sin a súa candidatura, que naquel momento despertaba moitísimo interés nese espazo, pois hoxe non habería un goberno de coalición progresista. E tamén hai que decir que o seu balance no Ministerio de Traballo pode gustar máis ou menos, pero é claro, é sólido e está aí. A partir de agora, bueno, pois está claro que eu creo que tanto a esquerda como ese espazo e tamén o Partido Socialista está peor agora que en 2023. Podemos falar dos casos de corrupción, da violencia sexual no Partido Socialista, podemos falar desa, bueno, prácticamente guerra irreconciliable entre Podemos e os demais, non? E tamén de certas divisións que hai en algúns sitios como Compromís na Comunidade Valenciana, que xa non parece que non están tanto en sumar, non? Entón, ese espazo necesita un revulsivo, non? E un revulsivo a priori non é o que xa tes e que acusa certo desgaste por máis que poida ser un activo. Esa parte da esquerda ten moitos deberes que facer. Para empezar, poñerse de acordo entre eles e non ir separados, pois senón a lei electoral pasaralles por riba, como vemos en algunhas eleccións autonómicas, e despois acadar chegar a un bon candidato ou candidata que de momento non sabemos cal. Igual a ausencia de Yolanda Bieito agora sí que axuda a unha maior unidade da esquerda ou Podemos xa o deixamos descartado? Bueno, quería, si queres, podemos dar unha noticia que me acabo, que creo que aos televidentes lles pode interesar, porque parece... Estou tratando de confirmarlo, porque teño moito medo destas informacións. No, que parece que morreu Fernando Ónega. Non me digas. Un xornalista moi querido por todos nós, un referente no xornalismo español, pero un galego moi significado, en fin, que as súas fillas e a súa dona e o seu fillo Fernando, vaya a nosa aperta e a nosa lembranza para Fernando Ónega, gran amigo desta casa e de toda a historia de Galicia. Quedamos así un pouco tocados. Voltamos ao futuro da esquerda, non o futuro de Yolanda, pero sí o futuro da esquerda. Serán quen de recompoñerse? Eu quería dar un apunte de todos modos, se me deixas. Yolanda quedaríase encantado ao fronte da esquerda. É dicir, pasa que eu creo que ela tivo moitos problemas, por un lado, ca xente de Podemos. Eu creo que tanto Pablo Iglesias como a súa dona, como Ione Belarra, non lle perdonan algunhas cousas que eles entenderon que foron traicións no seu momento. Por outra banda, está o feito de que tanto en outros partidos consideran que tiña un liderazgo moi floxo e que estas amenazas de pedirlle grandes actuacións a Sánchez que despois se quedaban en nada. E eu creo que a personalidade de Yolanda non tivo a solidez e a solvencia intelectual e emocional que se lle esperaba dela. Por tanto, eu creo que Yolanda foi unha experiencia, pero xa non é a lideresa natural da extrema esquerda. Que pode facer a extrema esquerda? Andan buscando o líder, andan buscando o sustituto de Yolanda. Sí, ainda só hai quinielas, pero... Porque estaba o caso de Rufián, que non deixa de ser un caso moi simpático e chocante, porque se declara independentista, pero quere representar aos de Alxeciras. Está o caso de Unai Sordo, que creo que non ten o atractivo suficiente. Igual Bustindui, non? Bustindui, tamén o propio Urtasun, xa veremos quen, non? Pero en todo caso, o que si é certo é que a extrema esquerda en España perdeu moito favor electoral a tenor do que din as enquisas, sobre todo porque ese papel xa o está xogando Pedro Sánchez. E eu creo que, curiosamente, Sánchez perde polo centro, pero está gañando pola esquerda. Pilar, sei que estás moi afectada porque eres moi boa amiga de Fernando Ónega. Non sei se queres sair ou queres continuar. Quiero continuar, darle un abrazo a su mujer y a sus hijos. Sabía que estaba muy enfermo. Hablé con Ángela hace 2 días y había Ángela, su mujer, muy poca salvación, pero era un estupendísimo amigo. Yolanda Díaz, sabéis que no es mi personaje favorito. Me da mucha pena desde el primer momento que una persona que era una política que podía prometer ha hecho carrera
traicionando sucesivamente a diferentes personajes importantes de la política gallega y a partidos que eran muy solventes. Y yo nunca he tenido ninguna simpatía por eso, siempre yo le llamaba la traidora sucesiva. Y era un personaje que me ha sido profundamente antipático. Sí, tiene razón Daniel, ha tenido un trabajo importante en el Ministerio de Trabajo, yo creo que menos de futuro que lo que ella presumía, porque ella se alegaba mucho a sí misma, ¿no? Estaba muy pagada de sí misma. Pero a mí no me gusta la persona en la política que no es coherente con sus ideas, fiel y leal a sus compromisos políticos y que ha hecho daño a algunos dirigentes importantes de la izquierda gallega. Perdoa, Aida, porque tocaba esta quenda, pero fixen unha modificación de última hora. Veremos a Yolanda nas filas do PSOE? Mira, María, chegados a este momento, é que a mí o que me sei dicirte é que non, pero é que o mellor dentro de 6 meses estamos aquí a falar da nova incorporación do Partido Socialista, eu que sei. A ver, eu sí creo que Yolanda sabe, igual que todos, eu creo, que agora mesmo é mellor ministra que candidata. Quero dicir, eu sí creo que a súa xestión terá claroscuros, por suposto, pero os datos son os datos, e a súa xestión ao frente do Ministerio de Traballo creo que boa, incluso como vicepresidenta, como figura institucional, creo que agora mesmo ten mellor imaxe que como candidata da esquerda. Ela sábeo. E ademais eu creo, porque casualidade, na mesma semana na que Rufián empeza a xoguetear coa idea de facer un frente amplo de esquerdas, de repente ela xa se autodescarta, pero se convoca 4 días despois un acto da esquerda, porque eso foi posterior ao anuncio de Rufián. Entón, eu interpreteino, que mellor me equivoco, pero a interpretación que eu fixen foi, bueno, sae Rufián e agora lles entran as presas a todos os demais porque non queren que lles, digamos, adiante, non? Como candidato, ou polo menos queren ter algo de capacidade neste proceso de decisión que é escoller a cara visible dese frente amplo. Non sei se o conseguirán. Eu creo que, ademais, Yolanda é consciente de que se ela era a candidata, Podemos non era unha posibilidade. E, de feito, é moi chamativo, porque en canto ela deu un paso atrás e dixo eu non vou a poñerme frente, de repente Ione Belarra e Irene Montero xa non din que non. Din, bueno, son ambiguas, bueno, xa veremos, o importante non son os quen, son os que, pero xa non din que non. É verdad. Entón, bueno, veremos. O do PSOE. A Yolanda no PSOE non sabemos. Quería falar das eleccións autonómicas, pero coido que o faremos a vindeira semana, porque imos pasar a un último asunto non menor. Rodríguez Zapatero, expresidente, que estivo no Senado. Máis alo de todo o contido. Imos comezar cunha anécdota que podería resultar menor, pero, bueno, temos aquí o director del debate, que foi precisamente o xornal que publicou que Rodríguez Zapatero reuniuse co empresario Julio Martínez 72 horas antes da súa detención. Rodríguez Zapatero admitiu que así foi, está claro, había unha foto, non se podía negar, pero deu este motivo. Corrimos ese día como todos los días. Tengo aquí el registro, si se quiere, de mi carrera. De 9 a 10. 8 kilómetros exactos, a un ritmo de 5,59. Y puedo acreditarlo. Bueno, eu son corredora, pero algo de números tamén sei. 8 kilómetros a 5,59 non é unha hora, son 10 kilómetros. Vieito Rubido. Váleche esta resposta e comezo por aquí porque foi a vosa publicación. A mí non me... Vamos, Zapatero é un gran mentiroso. Non teño ninguna dúbida que é un gran mentiroso. Dixo que había cobertura e fúmulo a comprobar, non hai cobertura. Non hai. Non hai cobertura. Te poñas como te poñas, non hai. Pero claro, isto non era un xulgado, non tiña que mentir. Bueno, el pode, se fora acusado, podía mentir, non? Pero contou un pilón de trolas. Un pilón de trolas, como dicir, o sea, que resulta que hai unha empresa que ten Julio Martínez, co que se reunía, que casualidade podía se reunir en calquer sitio. Reúnese no Pardo, nun camiño pechado, en zonas sin cobertura, para que non sea localizable. Co home que ten a unha empresa domiciliada no seu domicilio que ten un solo cliente e un solo proveedor. O cliente é Plus Ultra e o proveedor é Zapatero e as súas fillas. Home, é que queres... E ademais vou te dizer unha cousa, se o problema non é o que seipamos os xornalistas, que sempre sabemos o 10% da realidade. O problema é o que sabe o CNI deste tema
e o que sabe, en este caso parece que a UDEF, xa que non foi a Garda Civil a que se puxo a investigar o asunto. Este asunto vai a dar moito de sí. Contou unha trola monumental. Non hai cobertura, e decir que fixo ali uns traballos que costaban 450.000 euros, un corte e pega, que despois dixo el que o fixeron uns becarios, non sei que. Bueno, non é verosímil todo o que contou. Contou bastantes trolas. Recoñeceu cobrar esos 700.000 euros anuais da empresa de Julio Martínez, que lle propuxo, e así o fixo, que contratara as súas fillas. Daniel Basteiro, chamute algo a atención, porque todo isto estaba publicado e efectivamente non se podía negar. Sí, bueno, é dicir, el recoñeceu cobrar pois unha cantidade por unha consultoría, tamén dixo que non ten ninguna sociedade a través da cal factura, cousa que creo que non é o caso de outros expresidentes que paga un 40 e tanto % do seu salario en IRPF, e negou ter calquera contacto con Plus Ultra ou ter intermediado, que é un pouco a cuestión, non? Podemos pensar que minte ou que di a verdade, non? Pero ese é o que di el, non? Un contrato, por certo, Plus Ultra que é dos máis mirados e remirados deste país, non? Polo propio Tribunal de Contas, pola propia Xustiza Unión Europea. Bueno, que agora ascendeu a Audiencia Nacional precisamente pola complexidade de todo isto. Exacto, e agora ascende a Audiencia Nacional e veremos, pois, bueno, se hai algún tipo de comisión legal ou ilegal. Eu, a verdade é que se investigue todo o que haxa que investigar. Desde logo, creo que citar a Zapatero pois en plena campaña de Castela e León ten un interés claro, igual, por certo, que citar a Feijóo en plena campaña aragonesa. É dicir, exactamente o mesmo caso, isto non distingue de cores. Uns e outros utilizan esas comisións de investigación pois para tratar de atacar ao rival. Creo que se o Partido Popular quería lograr unha especie de proba ou de pistola que bota fume, errou o tiro e escapouse vivo no argot, e xa veremos, non? É dicir, o desmentido de Zapatero é bastante contundente, e creo que tamén el foi ali a reivindicarse, entre outras cousas, por Venezuela, onde di que non cobrou absolutamente nada, que non tiña ninguna mina de ouro, todo ese tipo de declaracións que tamén a min me fan reflexionar, porque, evidentemente, como falábamos antes coa saúde de Pedro Sánchez, hai un montón de informacións, hai un montón de artigos que se publican, que algúns non teñen mérito, e que de momento non teñen ningún tipo de reproche ou de toque de atención por parte da Xustiza, senón o contrario. É dicir, hai investigacións, algunhas arquivadas e outras que aínda non chegaron a nada. Vale. Pilar, cal é a túa opinión de todo isto? ¿Tú crees que de verdad Zapatero en una intervención va a reconocer que tiene una mina de oro, que le están pagando una empresa a cambio de una gestión ante el gobierno para que le den un rescate de 53 millones? Evidentemente no va. O sea, Maillo preguntó muy bien, pero sabía perfectamente que le iba a contestar que no era cierto. Pero tú, como has dicho, cualquiera que haya seguido todas las peripecias suyas y las informaciones, en la comparecencia de ayer hubo 10 o 12 cosas que dices, esto no es verdad, esto no es verdad, esto no es verdad, porque se ha demostrado que no era verdad después, ¿no? Y luego esa empresa, o sea, es que están, primero, una empresa que tenía, es un poco como de Plus Ultra, consigue del gobierno español, quien fuera, parece ser que Zapatero, es que lo contaba Ábalos, consigue que el gobierno español considere a Plus Ultra una empresa estratégica, cuando tiene un solo avión, entonces, que manda narices, que la consideren y le dan 53 millones de rescate. Pero es que luego la empresa del famoso Julito, el íntimo amigo de Zapatero, tiene un empleado nada más. Sí, pero es que además, claro, pero es que además, que era él, pero es que además, esto no sé cómo se llama en el argot financiero, porque esto no sé nada, pero cuando tú tienes para cobrar de algo, creas una empresa y alguien le paga a esa empresa y luego esa empresa te paga a ti, es lo que parece que ha pasado aquí, ¿no? Eso era lo que lle dicían onte dende o Partido Popular, ¿no? Plus Ultra paga a Julito paga para pagar a Zapatero y a sus hijas. E Ábalos explicou que o que entrou ali no seu despacho a pedir o rescate de Plus Ultra foi Zapatero. Foi Zapatero, pero Zapatero entendeu uno tamén. Aí Davao. Bueno, eu creo, como di aquí o compañeiro, que a xustiza está para isto, non? O que verá que facer é investigar en profundidade que relación tiña Zapatero. Eu o que si sei é que pode ser certo ou non,
ter unha relación de amizade cun delincuente, como dixo creo que el nesa comisión de investigación, non necesariamente te convirte nun delincuente. Podes ser un cómplice dese delincuente, efectivamente, e ser ti tamén un delincuente, ou podes non selo. Entón, eu creo que a nivel político, dende logo, non lles funcionou, pero porque Rodríguez Zapatero é unha persoa cunha capacidade dialéctica moi traballada xa de moitos anos, e cada vez que o poñen a proba, pois efectivamente se ve. A quen lle ten que valer todo isto é a xustiza, porque nós podemos dicir valeuche a intervención ou non. Bueno, eu non o creo, eu si o creo. O que ten que suceder é que a xustiza investigue e que se realmente hai algo investigable, pois que inicie unha investigación en torno á súa figura e non únicamente en torno a Plus Ultra, senón concretamente a Rodríguez Zapatero. Bueno, polo de agora o que sabemos é que se vai incorporar novamente a campaña das seguintes eleccións autonómicas, así o explicou pois nas últimas horas despois de, según el, sair reforzado do Senado. Quedamos xa prácticamente sen tempo, así que nos despedimos porque si falaremos das eleccións autonómicas a vindeira semana, como está vendo tantas, seguro que nos vai dar tempo. Así que despídome de Aida Bau, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Moitas grazas, Dani Basteiro, e moitas grazas hoxe, que sei que con esas últimas horas de Donald Trump estabades todos absolutamente... Sempre con galega. Sí, é verdad. Moitas grazas, Pilar Cernuda, por compartir con nos esta tarde despois deste mal momento que acabas de pasar. Moitas grazas, Bieito Rubido, como sempre. Grazas a todos vostedes. Despedímonos hoxe con mágoa, con tristura por ese pasamento, o pasamento de Fernando Ónega aos 78 anos de idade. Mañá a Capelar Dente estará en Madrid xa ás 10 da mañá. Quedamos sen tempo, xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Chede, vémonos todos os martes.